O éxito da primeira edición de Amarribeira foi unha das razóns que levou o Concello e a Asociación de Empresarios da localidade a volver a apostar por esta iniciativa de apoio ao comercio local, a que se destinarán en total uns 300.000 euros en diferentes campañas. Da primeira só poderán beneficiarse dela os comercios adheridos á plataforma Ribeira Store, a través de cupóns de desconto ata un máximo de 30 euros. Estará operativa entre o 14 e o 20 deste mes de novembro. Esta axuda de 15.000 euros para todos aqueles comercios que dispoñan da TPV adecuada e que formen parte do Ribeira Store, cupóns que poden chegar aos 30 aos 30 euros e que durante unha semana van a estar en vigor. Será a primeira das campañas de apoio ao comercio que terá continuidade no Nadal, coa activación dos bonos QR, da que se beneficiarán xa todos os comercios do municipio. E posteriormente, xa para intentar que as compras navideñas se queden aquí, virá o próximo cupón, que é o QR que se conocen e que basicamente pensamos que pode superar a 10.000 personas as beneficiarias, entre 8 e 10.000 personas. Dende a patronal local aplaudiron a iniciativa, coa que colaboran activamente. Desde a asociación seguimos colaborando igual co Concello en todas as actividades e agradecer a implicación que ten co comercio, máis co sector hosteleiro. Sabemos que esta inversión dos 15.000 euros para o comercio que están implicados no Ribeira Store que lle vai a favorecer moito antes de iniciar xa a semana dos descuentos do Black Friday. Dende o Concello fan unha chamada a participar nesta campaña, polo que aqueles comercios que aínda non estean adheridos á plataforma Ribeira Store e que estean interesados en ofrecer cupóns de desconto nos seus produtos ou servizos, aínda están a tempo de facelo. O prazo para apuntarse comeza xa o próximo luns 7 de novembro.